Estamos aquí con nuestro amigo y vecino Iván Montero, o pai de Brais, nuestro compañero Brais. Iván acaba de publicar un libro que nos conta historias sobre o seu accidente que os deixou sen pernas. Hola Iván, benvido Manuel Murguía. Buenas tardes. Eu son Javier. Gustaríanos que nos falases un pouco do teu accidente. Como correu? Bueno, o accidente iba entrenando cun compañeiro, o que se había habitualmente. Ali cerca de Cecebre intentou nos adiantar un camión. Deu outro vehículo de frente, ao intentar esquivar o outro vehículo, pois se levou nos por diante. Como te sentiches despois do accidente? Despois do accidente, bueno, porque o accidente recordo, o que pasa que xusto no golpe perdín a consciencia. Acordome un pouco da cando chegou a ambulancia, a policía. Pero logo me inducieron un coma que xa me levou a estar despois 20 e pico días na UCI hasta que despertei. Despois era todo moi confuso. En o hospital, durante a recuperación, como facías para pasar o tempo? O tempo difícil, porque ali os minutos parecen horas. Moito tempo en soledade, bueno, o que intentaba era pensar en proxectos de futuro. Supoñemos que foi moi dura a noticia de que ias quedar sen pernas. Como reaccionaste cando te dixeron? Non me dixeron. De feito, dime conta eu. Simplemente intentei sacar unha lectura positiva. Non pensar en que perderá as pernas, senón o que iba a poder facer agora sin elas. Como afrontaches o cambio de bebé sen pernas? Difícil. De feito, é unha cousa que faise diaria. Non é unha cousa que te plantexas hoxe, vou vivir sen pernas e xa está. Se iso tero que ir vendo, é unha loita diaria. Foi moi difícil para ti aprender a moverte de novo? Sí, é complicado. É como aprender a camiñar outra vez. Tens que volver a facer todo de cero, aprender todo. Hola Iván, eu chamo-me Adrián. Supoñemos que a túa vida agora, despois do accidente, non é igual. No. Así que... O accidente repercutiu no teu traballo? De que traballabas antes de ter o accidente? Eu traballaba de carretillero. Iba a entrar na compañía de tranvías da Coruña. Lógicamente, non podo facer ninguna das dúas cousas. Agora o que fago é dedicarme ao deporte, fago handbike, dou alguna charla por aí. Que foi o que máis cambiou na túa vida, despois do accidente? Bueno, o que máis cambiou é a forma de facer as cousas. Agora, todo o que facía antes, teño que seguir facendo, pero a maneira de facelo é totalmente distinta, moito máis traballosa. Sempre, moitas cousas, necesito a axuda de alguén para facelas. E a nivel social, notas algún cambio? Relacionaste con as mesmas persoas? Sí, basicamente sí. E atopaste con tamén moi... pois con boa xente polo camiño. Que papel xogou a familia na túa recuperación? Básico. Penso que se non fose, bueno, familia, amigos... estar aquí hoxe desta maneira sería moito máis complicado. Hola Iván. Hola. Eu son Daniel Álvarez. Teu fillo Brais contou-nos que tes encargada unha bici adaptada para ti. E que tes un soño. Ese soño irás para Olimpiadas. En que consiste o handbike? E en que se distinguen as bicicletas de handbike das normais? Vale. Unha handbike, como o seu propio nome indica en inglés, é unha bicicleta de man, vale? As de competición teñen tres rodas, unha adiante, dúas atrás. No meu caso, eu vou sentado
como se fuese nunha cadeira normal. Hai outra modalidade no que van deitados, pues sería para xente que ten as pernas e que non as pode mover. Despois, o que é ciclismo, o sea, a categoría chamase ciclismo adaptado. Dentro desa, do ciclismo adaptado hai varias categorías, e unha delas sería esta. Como xurdiu a túa paixón polo ciclismo? Bueno, eso é desconocido. Eu coñe unha bicicleta, bueno, o triciclo daquela. peso que non volvía a soltar nunca máis. Eu que sería como que coñe un balón de fútbol e da empeza a dar patadas. Eu simplemente coñín o triciclo, despois a bicicleta e fui evolucionando. Mantés a relación cos teus bellos compañeros de equipo? Sí, de feito, eles están apoiando agora no novo proxecto, esperando a que poida ir a entrenar con eles algún día. Como te plantexas ir ás Paralimpiadas? O final vas ir en 2016 ou en 2020? Eu quería ir xa en 2016, pero o tempo é moi corto. Antes de ir ás Paralimpiadas hai que facer unhas competicións previas para clasificarse e precisamente o que non me vai dar tempo. Agora estou para ir aos campeonatos de España o vindeiro mes, ver como estou de forzas e a ver que pasa, se hai posibilidades ou non. Bueno, aparte do campeonato de España que acabas de nombrar, tes pensado ir a algún campeonato antes das Paralimpiadas? Sí. Básicamente, as Paralimpiadas é un objetivo, pero hai moitas máis competicións antes, campeonatos nacionais, campeonatos de Europa, campeonatos do mundo. Se non son as Paralimpiadas, hai moitas competicións antes as que quero participar. Ola, Iván, eu sou Daniel Romero. Na nosa clase estuvemos estudando algunhas cousas sobre o corpo humano, a forma física, a biomecánica e robótica. Perdiches moita da forma física co accidente? Toda. De feito, cando despertei, habían pasado apenas 20 días. Pois, imagínate, se eu pesaba naquela 67 kilos, penso que ainda tendo pernas non chegaría nin aos 55. O sea, estaba totalmente nos osos. Movilidade nula. Así que, toda. Bueno, os teus adestramentos son agora moi diferentes aos de antes. Contanos como te preparas e fortaleciches o teu tempo superior, os brazos para usar a handbike. Bueno, moi diferente tampouco. Cambia os grupos musculares, sí que cambian, pero a base do entrenamento sigue sendo a mesma. Ahora o que fago, bueno, moitas pesas, moita handbike, estou facendo rodilla na casa porque sair á carretera de momento non é complicado porque necesito axuda. Agora xa dentro de pouco acabarei ca rehabilitación que estou facendo todos os días e poderei empezar ca piscina tamén. Sí. Agora cos avances en biomecánica hai próteses modernas. Ti crees que co tempo volverás a andar? Home, de feito teño, bueno, xa me chegaron as miñas prótesis, son as prótesis biónicas. En teoría son as mellores que hai agora mesmo. De feito, con muletas son capaz de camiñar por hora en sitios planos. Despois, máis adiante, xa veremos o que son capaz de facer. Bueno, Iván, queremos que nos fales un pouco do teu libro. Que che levou a escribilo? Porque titulaches A vida despois da vida. Bueno, primeiro o título, Vida despois da vida, porque supoño que desde aquel momento do accidente eu empecé a vivir outra vida. Outra vida que é totalmente distinta da que tiña. O que me levou a escribir, a verdade é que tiña moitas cousas na cabeza naquel momento, moito tempo libre. Con moito tempo libre, pois, pasanche miles de cousas pola cabeza. Pois quixen reflexalas algún xeito.
Bueno, pues nos íbamos a ir despediendo, pero gustaríanos que no hubiese más accidentes como teve. ¿Pedirías ya algo a las autoridades para que no haya tantos accidentes de ciclistas? Sí, concienciación. Concienciación dos conductores, da xente, que as normas están moi ben, pero que a xente non, o sea, non chegan á xente, non as conoce. Bueno, Iván, pois moitas gracias por aceptar a nosa entrevista. A vos. Todos os alumnos da clase de terceiro E estamos contigo e desexamos che o mellor nas Paralimpiadas. Sigue loitando como vas. Para nós é un exemplo a seguir, así que non te rendas. Moita sorte. Yeah.